Queremos comezar felicitando o povo catalán pola dignidade, pola súa dignidade, exercendo a súa vontade de chegar a un proceso de independencia. Recoñecemos os resultados do referendo do pasado 1 de outubro e corresponde agora que en Cataluña se deamos pasos para a consecución desa independencia. A vista dos acontecementos da xornada do domingo en Cataluña, as diversas organizacións sociais, políticas, sindicais e culturais da Galiza que facemos parte da plataforma Galiza con Cataluña, insisto, parabenizamos o povo catalán pola enorme determinación e pola lección de dignidade e civismo demostrada durante esa xornada e nos días posteriores. O Estado pretendeu, por todos os medios, impedir e deslegitimar o referendo sin conseguilo. As xentes de Cataluña non só mantiveron un comportamento consecuente durante toda a xornada do domingo, durante os meses previos de mobilización e durante estas xornadas posteriores ao referendo, senón que demostraron entender perfeitamente cal é a esencia da democracia, que no caso de conflito entre democracia e legalidade, é esta última a que debe ser modificada, tal e como manifestou a ONU nos días previos ao 1 de outubro. A brutalidade das actuacións da Guardia Civil e da Policía Española, o regueiro de persoas feridas que deixaron e as imaxes que están escandalizando ao mundo estes días, malia seren negadas polos principais axentes mediáticos, non poden ficar impunes. Tampouco poden servir para argumentar que un outro goberno español teria actuado de outro xeito, porque, como foi demostrado unha e outra vez, non se dan no Estado español as condicións necesarias para o exercicio da libre determinación dos povos. Mas, sobre todo, do que non pode servir é de excusa para non recoñecer o resultado do referendo. Antes, o contrario, a pesar do caos que estas forzas crearon de maneira propositada e a pesar de que a súa operación tiña como objetivo prioritario espallar un medo paralizador e desmobilizador, en segundo termo, derivar na propia deslegitimación do resultado do referendo, o certo é que o povo catalán acudiu ás urnas e defendeu e que a práctica totalidade dos colexios funcionaron con toda a normalidade, exixible nun clima de excepción como instalado polo Estado. Polo tanto, lonxe de relativizar a validez dos resultados, as vergoñentas circunstancias en que se produciron levannos, ao contrario, a lles dar aínda unha maior legitimidade. Se ademais do total de votos contabilizados, máis do 90% foron favorables a que Cataluña se transforme nun Estado independente en forma de república, a vontade popular está claramente definida e a vista só pode ser recoñecida con todas as súas consecuencias que pasan pola próxima proclamación da República Catalá nos prazos e condicións que a lexítima representación do povo catalán defina. A aparición pública do xefe de Estado Felipe VI para facer unha declaración oficial da Casa Real sobre a situación política de Cataluña corroborou novamente que o Estado español apostou única e definitivamente pola vía represiva. Sen entender a profundidade e o alcance do acontecido nos últimos anos en Cataluña, nun proceso que culminou co referendo do domingo de masiva participación, a posición de Felipe VI converteuse nunha sucesión de ameazas contra o povo catalán e a súa lexítima representación política e institucional. A realidade é que, a pesar de causarnos todo o rexeitamento, as palabras do monarca español a esas horas xa non teñen máis efecto que a declaración formal, porque Cataluña xa ten en marcha o proceso que, de acordo coa lei de desconexión aprobada no Parlamento, rematará coa declaración de independencia e a Constitución da República Catalá. Cataluña leva xa días, en realidade anos, desconectada dun reino de España que non soubo atender as demandas maioritarias do seu povo e pactar un proceso que dese voz e voto a determinada a vontade popular. O independentismo sempre deixou claro que desarbitrar tal proceso que rematara nun referendo vinculante aceptarían o resultado fora o que fora. O Estado español nunca aceptou nin a mínima posibilidade de discusión sobre esa vía pactada. O Estado optaron por se agochar detrás da Constitución española e non duvidaron en tentar impedir o dereito a decidir por todos os medios até rematar no uso indiscriminado da violencia que avergoñou ao mundo o pasado domingo e nos días posteriores como último recurso para imposibilitar o referendo e deslegitimar o seu resultado. Desde Galiza, a plataforma Galiza con Cataluña, que agrupa a máis de 30 organizacións e continúa a sumar incorporacións,
ven desenvolvendo nas últimas semanas unha intensa actividade de apoio a este referendo. O día 20 de setembro realizamos movilizacións para denunciar as detencións de altos cargos da Generalitat e a incautación e persecución de papeletas, cartaces, urnas e infraestructura para o referendo. Estas concentracións congregaron varios milleiros de persoas nas sete cidades galegas. O día 30, unha grande movilización nacional polo dereito a decidir e a democracia reuniu a máis de 6.000 persoas na capital do país, sendo vergoñentamente silenciada porque durante anos se ten dedicado a manipular a opinión pública galega. E no propio día do referendo, á vista da violencia estatal e da represión do dereito ao voto, novamente movilizacións de urxencia encheron as rúas galegas de indignación e solidaridade. Varios milleiros en manifestacións en Vigo, Compostela e A Coruña e grandes concentracións tamén en Ourense, Ferrol, Pontevedra, Lugo e Burela. Desde a Plataforma Galiza con Cataluña entendemos que a legitimidade dos resultados dun referendo que tivo todas as garantías legais posíveis nun contexto onde o máis básico, como ter censo, urnas ou papeletas de votación, foi unha auténtica empresa colectiva que contou con milleiros de persoas autoorganizadas frente a unha situación de auténtico bloqueo e acoso político, institucional, judicial e policial. Imos acompañar desde a Plataforma con movilizacións a consecución dos pasos que se van dar a partir de agora para a declaración da independencia en Cataluña. Acompañaremos este proceso con movilizacións o propio día en que se faga a declaración unilateral de independencia e, se é o caso, acompañaremos tamén con movilizacións nos días previos se é que o Estado español volve exercer a represión e o fai dun xeito que impida levar a cabo esa declaración de independencia. Neste momento histórico, xusto cando coincide co debate do Estado da Nación no Parlamento Galego, lamentamos que o presidente de Galiza, o presidente da Xunta, prefira criminalizar a expresión digna do dereito de autodeterminación que o povo catalán exerceu e non opte por reivindicar ese dereito para Galiza como nación que é. Todos os povos teñen dereito a decidir libremente o seu futuro e acreditamos no dereito de autodeterminación do povo catalán do mesmo xeito que acreditamos no dereito de autodeterminación da Galiza e apostamos por ele.